Hola chicas, ¿qué tal? Buenos días. Pues nada, otra vez el 8M. Y he creado este grupo porque la verdad es que todas sois unas cracks en vuestra profesión, así que hoy me gustaría que me hablaríais un poquito de vuestra historia y vuestra trayectoria. Un besito. Pues la verdad es que me encanta que me hagas esta pregunta porque es algo que me escamó muchísimo, sobre todo al principio de mi carrera, cuando me llamaban para algunos eventos o charlas, mesas redondas, para hablar de cómo era ser mujer en la industria del videojuego, qué problemáticas me había encontrado y sin embargo pues los hombres que se dedicaban a lo mismo simplemente hablaban de su trabajo, no de lo difícil que era ser hombre en la industria, ni mucho menos. Entonces pues es algo que no me parecía justo y ahora directamente pues solo voy a eventos a hablar de mi trabajo. Eu non penso que ser muller ou non ser muller vai a definir unha carreira. Creo que sí, temos unha serie de dificultades engadidas que imos superando ao longo dos anos. A miña dificultade principal coincideu coa dificultade para conciliar cando tiven os meus fillos, a miña filla e o meu fillo, e iso penso que foi cando me decatei de que había que poñer medidas compensatorias para non atoparnos con esta dificultade engadida na carreira investigadora. Agora ben, isto foi fai varios anos, penso que fomos evolucionando moito, que temos que seguir traballando, pero a idea é avanzar cara á igualdade real e que ser muller ou home non marque ningunha diferencia nas carreiras profesionais. Darme conta de que era a única muller na aula nos últimos cursos da titulación, pois evidentemente xa me marcou, pero despois nas reunións de traballo, tanto aquí como fora, que éramos poucas as mulleres que estábamos nun mundo de homes, foi un feito. No momento da dirección da escola, o tema da xestión, pois íbamos estar no foco de calquera maneira, así que eu sempre pensei que o mellor non era imitar ningún outro rol masculino establecido, senón facer as cousas de cabeza e corazón o mellor posible. Bueno, pois eu dime conta de que cando comecei a pintar de que sí que non éramos moitas mulleres, entón sí que iba a condicionar un pouco a carreira porque non había moitos referentes, nin éramos moitas en cantidade, pero sí en calidade. E bueno, creo que tamén marca moito ser muller a hora de pintar na rúa porque estás condicionada no espacio público que normalmente é dominio masculino e a muller está relegada un pouco ao doméstico. E despois que tamén eu creo que necesitamos estar na rúa ocupando ese espazo público porque damos a visión da outra metade do mundo, da outra metade dos habitantes deste planeta.